Montalvo acolleu a primeira carreira do ano do Campeonato Zonal de Campo a través que organiza o Servizo Provincial de Deportes de Pontevedra coa colaboración da Agrupación Deportiva Val do Salnés. Esta cita xuntou a 1482 rapaces e rapazas de primaria e secundaria pertencentes aos colexios Abrente de Sanxenxo, Francisco Asorei de Cambados, Enrique Barreiro de Cambados, Ies de Meaño, As Covas de Meaño, Viñagrande Deiro de Vilanova de Arousa, A Florida de Sanxenxo, San Bartolomé de Vilanova de Arousa, As Bizocas de Ogrove, Castrelo de Cambados, Coirón Dena de Meaño, Valle Inclán de Ogrove, Ies Monte da Vila de Ogrove, San Roque Colón de Vilanova de Arousa, Corbillón de Cambados e Conmeniño de Ogrove. Estiveron presentes ao longo da mañá o secretario xeral para o deporte da Xunta de Galicia, José Ramón Lete, o concelleiro de Deportes do Concello de Sanxenxo, Daniel Arosa, o presidente da Asociación Cultural e Deportiva de Villar das Rías Baixas, Xan Rodiño, e o xefe de Servizo Provincial de Deportes, Daniel Benavides. Nesta xornada, todos os nenos e nenas puideron desfrutar dunha animada mañá de deporte no bonito marco do entorno da praia de Montalvo.